sociedade dos 60 e 70. As folgas e manifestacións son obstaculizadas pola policía, que intenta prohibir as asembleas nas facultades e que cree que os estudantes están manifestando sutilmente contra a ditadura. Comeza a escoitarse o Venceremos Nós, tradución de Franco Grande dunha canción americana, pero tamén se escoita a Benedicto, Xerardo Moscoso, a Raimón, fálase da canción protesta. E como a vida segue, ata se inician parellas durante os encerros, relacións que conducen a matrimonios de moi longa duración. Despois do encerro, entre o 9 e o 12 de marzo, emprendeuse o camiño cara á normalidade, pero moi distinta da de antes. Retiráronse as sancións a fin de curso, pero os líderes estudantís tiveron que acabar as súas carreiras noutras universidades e houbo consecuencias nas altas esferas. Dimitiu o ministro Lora Tamayo, foi cesado Echeverri, que era o rector da universidade, o Con foi trasladado á Laguna, etc. Sen embargo, foi moi importante a onda de solidariedade dos veciños e conseguiuse poñer en primeiro plano as preocupacións sociais.